Chegan as actividades medioambientais da Deputación do novo trimestre. 200 persoas poderán beneficiarse gratis da nova programación presentada no Centro de Interpretación Terras do Miño, unha das contornas onde se desenvolverán as actividades. Outro escenario, a Reserva da Biosfera, os Ancares Lucenses e Montes de Cervantes, Navia e Becerreá. Como xa viñamos facendo durante os 2 trimestres anteriores, son actividades vinculadas ca natureza, son actividades para vincular a xente precisamente ao medio natural de maneira que se poña en valor. Unha alternativa lúdica e formativa para coñecer o noso medio que nestes meses de verán tamén están pensadas para conciliar. A meirande parte do programa está dirixido aos máis pequenos. E van poder disfrutar precisamente nestes 2 meses de actividades ao aire libre, de actividades enclavados na propia naturaleza, de maneira que ese vínculo que xa desde as familias, pero tamén desde a Diputación, se ven pretendendo que les collan, pois que se acentúe, se é posible, nestes 2 meses precisamente con esas actividades. Desde cursos para identificar cogomelos, cultivo de plantas en testos, fotografía na natureza, ata apicultura en xeral, unha marea de actividades nas que se pode reservar praza desde xa nestes correos electrónicos. Para máis información dos cursos, pódense chamar os teléfonos que aparecen en pantalla.